estamos no Souto de Vilar, que está aquí detrás está a aldea de Vilar, a aldea que se queimou durante o lume de xullo. Este souto tiña unha particularidade moi dramática, que era un souto que foi talado, foi demoucado dunha forma pois terrorífica, deixando todo o que se cortou, todo o que se demoucou quedou no chan aí pois durante 5 anos medraron ao abrir tanta luz, ao demoucar tal, entrou máis luz ao chan, medraron máis matogueiras, máis silveiras, máis toxos. Entón, a chegar a lume pois eso prendeu e queimou a aldea. Aparte, bueno, queimouse tamén porque non había nadie aquí, non había motobomba, ni medios da xunta, ni había nada. Entón, pois, este é o resultado do abandono das administracións, tanto cando se fan operacións forestales, non exixindo que se complete a operación, senón deixando a medias, como despois, a hora de cando ven o lume, non asistindo cos medios para atender primeiro as aldeas, porque moitas veces eu creo que van a intentar atender primeiro defender o patrimonio forestal, que non é dos veciños, senón do lobby forestal. Entón, pois, o resultado, pois, en Vilar e todo o Cobrel, pois, este é o resultado do abandono antes e despois dos lumes.